Ribeira arranca o mes co inicio do seu Maio Cultural. Diferentes actividades amenizarán o municipio cunha especial énfase no Día das Letras Galegas. Onte deu comezo Maio, mes que conta cunha carga cultural significativa en Ribeira. Un ano máis, as Concellerías de Cultura e Educación presentan unha ampla programación deste Maio Cultural 2025, onde hai unha ampla diversidade de opcións para todos os públicos e para poñer en valor a cultura e a lingua galegas. Hoxe inaugurouse coa presentación literaria Liberdade para o Galego de Marcos Maceira e Elsa Quintas, e como é habitual, ábrese o 33 concurso escolar das letras galegas. No que podemos participar, pois poden participar todos os escolares de primaria, dos centros educativos do municipio nas categorías de poesía, de prosa e de banda deseñada. Teñen o prazo aberto xa para a presentación das obras ata o 19 de maio. Sábado 3, aparte de haber unha sesión de contacontos para as familias, pola tarde teremos esa segunda actividade pois que dixemos da Asociación Altofalante. Trátase da proxección documental de Doroté na Vila. E tamén será a quenda das roteiras cantareiras. Nesta ocasión, as cantareiras da Asociación de Veciños de Carreira estarán en Olveira co Rubedo. A vindeira fin de semana vivirase a segunda edición do Brunfol Fest en Artes, o 9 e 10 de maio, mentres que o día 11 Luís Zaera pasará por auditorio local co seu monólogo chungo. E imos a ter no auditorio municipal a ni máis ni menos que a Mercedes Peón. É unha aposta que fixo a Concellería de Cultura, pensamos que era necesario que a Mercedes Peón actuara no novo auditorio. Estivemos entre varias artistas pois dubidosos, pero ao final decidimos Mercedes Peón comezar con iso. A idea pois é seguir nesta liña. O venres 16 de maio temos a Mercedes Peón con unha nova xira que se chama Ingrávidas. E a entrada terá un custe significativo de 2,5 euros. No propio Día das Letras Galegas, o Centro de Ribeira tomará o protagonismo. A acción de Bailadela e das 7 linguas da Asociación de Francisco Lorenzo Mariño na Praza da Porta do Sol e ao mesmo tempo unha ruada do Grupo Taume que estará polas rúas de Ribeira. Xa pola tarde, a partir das 4 da tarde, ás 4:30 da tarde, temos a Asociación Francisco Lorenzo Mariño que organiza en Aguiño a súa xa habitual xornada das letras. Pois terá hinchables, terá música, terá debuxo infantil, terá pois agasallos, actuación do circo de rúa e malabares de Coque Malabar. O domingo 18 de maio, tamén en Aguiño, a Rondalla vai organizar na aula de música pois un concerto das letras galegas. Durante todo este mes haberá tamén diferentes contacontos e actividades máis vencelladas ao eido educativo. A ver, o día 3, o 24 e o 31 de maio vai haber contacontos. O primeiro sería Conto delas, de Cris de Caldas. O segundo sería o día 24, a Biblioteca Ideal, de Náufragos Teatro. E o día 31 teríamos Como montar a túa banda do verán, de Xoán Curiel. Esos serían, como sempre, ás 12 da mañán no Lustre Rivas. E engádense novas actividades como a conferencia Isaac Díaz Pardo Memoria do Compromiso, que se desenvolverá o día 8 no Museo do Gravado de Artes. Daránola José Ramón Fandillo, que é un amigo persoal. Outro día estuvo explicándonos anécdotas sobre a súa vida, sobre conversacións con eles, creo que pode ser moi interesante, que será no Museo do Gravado de Artes. Haberá un autobús que salerá ás 19 horas da estación de autobuses e regresará á volta. Para elo hai que anotarse, como sempre, no correo electrónico de normalización@ribeira.gal. Maio xa comezou e o fixo cargado de actividades de todos os ámbitos culturais en Ribeira.